El Correo Gallego. Somos os primeiros. Mira, o Correo Galego para min é un medio de información que temos sobre todo na zona rural para ter unha información diaria, sobre todo a mañan cando sales para traballar. Eso é o máis importante. Despois, pois é un periódico que che manda unha información a nivel regional e estou contento ter esa información cando me levanto todas as mañas na miña vivenda. El Correo Gallego, o periódico máis querido en Santiago.